Benvidos outra vez. Ben, o outro día viste este vídeo. Ben, esta era a segunda parte do vídeo de Paseo por Santiago. Este está no enderezo de correo electrónico https://www.youtube.com/watch peche interrogación v minúsculo sino igual que mayúsculo b mayúsculo 21 d mayúsculo 0 g mayúsculo 5 e mayúsculo s minúsculo g minúsculo, onde vimos a bandeira de Santiago. Ben, non a vimos ben por culpa do vento. Aquí podemos ver a bandeira. Ben, vemos así unha cor, non é de todo vermella, senón máis ben granate, pero é unha cor vermelliza, e aquí ben vemos como unha gran coroa de loureiro, onde vemos a famosa cruz apostólica, que podemos atopar tamén en emblemas de equipos de fútbol, como a Celta de Vigo, a propia S de Compostela ou o Racing de Ferrol. Aquí temos a cruz apostólica e o escudo de Santiago. Ben, temos a coroa e o escudo aquí debaixo, o mesmo signo que o logo que aparece no escudo oficial de Galicia, co cáliz, a hostia e 7 cruces, 3 á esquerda do cáliz, 3 á dereita e unha xusto en riba da hostia. Non é de todo igual, pero moi parecido, moi semellante. E aquí temos unha estrela, claro, porque a estrela é por Campus Stellae, é dicir, porque Compostela deriva do latín de Campus Stellae, que quer dicir campo da estrela. Ui, isto cortou. Metemos unha cosa no medio. Ben. Campus Stellae, campo da estrela, perdón polo pequeno problema técnico que houve. E aquí temos isto branco, que é como un cadaleito, é o sepulcro do apóstolo. É o que vos quería mostrar. Agora vos lo podo explicar mellor. Ben, a bandeira municipal. Nela vemos sinos que pechan historia. Moita historia. Ben, unha parte didáctica que quedou incompleta. Lembrando que antes o que era Santiago, que sería a parte sur da provincia da Coruña, con toda a zona comarcal de Santiago, é dicir, que colle os concellos Santiago de Compostela, Padrón, de Santiago de Compostela, Val do Dubra, Ames, Brión, Teo, Medre e Boqueixón, e tamén as comarcas do Sar, onde os concellos son Padrón, Dodro e Rois, na provincia da Coruña, e o Barbanza, a parte da provincia da Coruña que está na Illa de Arousa, onde están os concellos de Ribeira, a Pobra do Caramiñal, Rianxo, Boiro, e algún máis que nese momento non me lembro cal pode ser. Tamén o do Pino, é dicir, e tamén o de Touro, concellos como Pino e Touro, e Arzúa, é dicir, todos os que están na comarca de Arzúa, e tamén a terra de Milide fronteiriza coa provincia de Lugo, concellos que os paso ao seu paso o río Ulla, facendo fronteira entre as provincias da Coruña e Pontevedra, e afastándose do que é a provincia da Coruña, pois tamén a comarca da Baracaldo, onde están os concellos de Negreira e a Baña, parte da comarca de Ordes, e incluso a comarca de Noia, creo que sen coller Bergantiños xa. Bergantiños xa queda fora. E algunha zona máis de por aí, pero tamén unha gran parte da provincia de Pontevedra. Concretamente toda a zona da Ría de Arousa, collendo o Salnés, e incluso a Península do Morrazo e a comarca de Pontevedra. Mentre de Vigo xa entraría no que sería a provincia de Tui, das antigas provincias das 7 antigas provincias do Reino de Galicia, do Reino Galego. Pero tamén a comarca do Deza, onde están os municipios pontevedreses de Lalín, Dozón, Silleda, Rodeiro,
Vila de Cruces, é dicir, unha comarca da provincia de Pontevedra, é dicir, que está tamén collendo o centro de Galicia, que é a comarca de Pontevedra que linda coas outras 3 provincias galegas, tanto coa provincia da Coruña como coa de Lugo, lembrando que, por exemplo, no que sería a provincia de Lugo estaría aí a comarca da Ulloa, que colle os municipios de Monterroso, Palas de Rei e Antas de Ulla, onde nace o río Ulla. Antas de Ulla limítrofe coa provincia de Pontevedra, nada máis, coa da Coruña non. Logo, por Palas de Rei tamén pasa o río Ulla. Ese é o municipio da comarca Ulloa limítrofe coa provincia da Coruña. Por aí entra, ese municipio é limítrofe a vez coas provincias da Coruña e Pontevedra, entra o río Ulla, e sai o río Ulla da provincia de Lugo, entra nas outras dúas. Pero a Ulloa non entraría na provincia de Santiago, a comarca é así. Ben. Cuxa capital estaría, mesmamente en Compostela, se miramos as antigas provincias. Este sería, sin dúbida alguna, polo menos a parte de aquí, onde temos unha estrela e a sepultura do apóstolo, a estrela que está no campo da estrela, Campus Stellae, e a sepultura do apóstolo Santiago Maior, e así temos o nome de Santiago de Compostela, que era o distintivo da provincia de Santiago. E aquí esta gran coroa de loureiro, que podes apreciar. Na simboloxía das bandeiras, ás veces temos unha parte da historia moi importante que nunca se debe descartar. Non esquezades. Este en edificios públicos, no propio Pazo de Raxoi e noutros, aparece xunto coa bandeira da Comunidade Autónoma de Galicia, a española e a da Unión Europea. Indicando que Santiago de Compostela é parte de Galicia, como tamén de España e da Unión Europea. Un dato interesante. Ben, dito isto, aquí rematamos. Podemos ver en distintos ángulos e perspectivas. Ben, grazas amigas e amigos por teresme escoitado unha vez máis. Aburiño. Diga outra.